Con estes dous novos folletos, a guía de aloxamentos e onde comer e servizos, a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte pretende dar resposta a dúas das preguntas máis habituais das persoas que se achegan ata esta comarca, como son os servizos de hostelería e restauración existentes. Para dar resposta e que a xente que poida acudir in situ se leve este material, material sinxelo e atractivo, pero que ten a información básica para que estas cuestións elementais e de servizos de restauración e de servizos de aloxamento son as que pretenden dar contestación con este material. Pois estes dos materiais o que inclúen é unha descripción dos datos de contacto máis importante pois dos establecementos hoteleiros por categoría, tipo de aloxamentos, número de habitacións, e os contactos para que a xente pois os poida localizar nos 4 concellos, e en canto a guía de aloxamentos e servizos, pois o mesmo, pois os datos de contacto e a páxina web e o enderezo de todos os locales de restauración, hostelería e servizos turísticos que hai na Mancomunidade. Os dous materiais dos que se realizou unha tirada duns 5.000 exemplares serán distribuídos nas 4 oficinas de información turística da comarca e tamén nas principais cidades de Galicia, servindo, ademais de gran utilidade como instrumento de promoción nas feiras de carácter turístico nas que participe a Mancomunidade. Pois a nos resulta de utilidade en todos estes eventos sectoriais nos que participamos, porque, bueno, sempre pois os axentes o primeiro que preguntan, a parte do que se pode visitar, os recursos turísticos e a capacidade aloxativa dos destinos e sobre todo pois a restauración, porque a gastronomía é, por suposto, unha das principais razóns pola que os turistas nos visitan. O presidente de Arousa Norte aproveitou tamén a comparecencia ante os medios para informar de que a entidade xa está a traballar nunha nova edición do concurso Máis que Tapas, que se desenvolverá nas dúas últimas fins de semana do mes de novembro e as dúas primeiras do mes de decembro.